O definitivo remate do verán e a chegada das primeiras choivas do outono teñen un especial significado para moita xente en Galicia que está preocupada polo mantemento das superficies arbóreas e naturais. Nas lerias do Moucho tamén estamos concienciados de que un dos problemas que agáchanse tras os primeiros calores da primavera e o verán é a agresión constante que o fogo fai sobre as superficies arbóreas miñoranas e galegas. Hoxe, casi que poderíamos cambiarlle o nome ao programa. En vez de reunirnos nesta mesa 4 leriantes nocturnos, 4 mouchos, poderíamos facelo nunha leira, e así o nome do programa sería As Leiras do Moucho, o cual evitaríame tamén moitos problemas. Como me parece que esta non é a idea nin de Lino Pellitero. Hola, boas noites, Lino. Boas noites, Juan. Nin de Carlos Meixome. Boas noites, Carlos. Hola, boas noites. Polo tanto, teremos que seguir leriando dende a Radio de Valmiñor os vindeiros luns hasta que así o dispoña a autoridade competente que a temos aí na cabina de producción. Polo que estamos a ver, o Valmiñor, co viso de moitas xentes que elíxeno como o seu lugar de residencia, algúns destes distinguidos miñoranos pasaron xa polo noso programa. Hoxe, sen embargo, visitan as nosas lerias, un home que moito ten que ver co Valmiñor, non só porque nacera fai algo máis de 40 anos en Sabarís, nin porque súa dona sesa de Vilariño, senón porque seu traballo está directamente vinculado ca comarca e ca defensa dos intereses naturais do Miñor. Ao longo da vindeira hora, Lino, Carlos e máis eu desmenuzaremos a trayectoria vital e profesional do presidente da Comunidade de Montes de Sabarís e ao mesmo tempo presidente da Organización Galega de Comunidades de Montes Veciñais e Mancomún. Os acompáñanos nas lerias do Moucho Xosé Alfredo Pereira. Boas noites, Alfredo. Boas noites e gracias por a invitación. Bueno, en principio, só falasis tamén os datos, si eres presidente da Comunidade de Montes de Sabarís. Sí, que dixete, agora está ben. Por ahora, non hai error. pouca cousa. A ver cuánta pata metemos. Mira, Alfredo, non sei se sabes que no programa, supoño que sí, que na primeira parte facemos pois unha introducción ou nos centramos no que no personaxe, na súa vida, na cara humana. Entonces sempre nos gusta adentrarnos nos primeiros momentos na infancia de Sabarís de toda a vida e empezas a estudiar nas Monsas, pode ser? Nun colexio de Monsas que había... Sí, nun colexio de Monsas que había na parroquia. Conta, como era ese colexio? Si tes lembranzas dese colexio? Bueno, a verdade que disso non me lembro moito, non? Porque estudiei pouco tempo e despois pasei que chaman as escolas unitarias, que eran as escolas públicas, e dai tamén botei pouco tempo porque enseguida pasei o que daquela se chamaba o ingreso, e dado que estábamos nunha vila onde non había institutos... Pero antes, perdona, non estudias nunha Academia San Rafael, pode ser, que se chamaba así? Porque estaba, non se chamaba, bueno, non me acordo, era en Bayona, sí. Un dos profesores era don Rafael. Por certo que tamén era o censor das películas de Bayona, pero bueno. Bueno, e o seu xenro podía chamarse Remigio? Efectivamente. Bueno, creo que dese personaxe sí que empezas a guardarse algúns bons recordos. Pois sí, a verdade que está desinformado. Evidentemente, dícese que sempre che quedan recordos de profesores que tu veches a través de tua vida escolar. E sí, don Remigio, como se lle chame, é un dos profesores que guardo... E por que guardas boa lembranza? Porque naquele tempo ainda supoño que o ensino entre era así un pouco duro. Bueno, porque me pareceu un profesor que ibase un pouco fora das normas dos profesores que estaban en vigor, por exemplo, era a cara oposta do que lle nombrache ti Academia Rafael. E sobre todo porque incitounos a lectura, que para mí foi unha cosa moi importante, e xa daquela, que sería de ser os anos 60 ou así, era tamén o director da Biblioteca de Bayona e facía concursos literarios. Creo que os facía, se mal non recordo, na data esta, cando morre Cervantes ou sí. O día do libro. O día do libro. Bueno, eu solo outro personaxe máis que creo que tamén marca especialmente, o cura de Tamuse. Tes algún recordo de esta clase? A verdade que está desinformado, Sí, creo que se chamaba Don Juan ou algo polo estilo. E ese home xa vos leva ao monte, non? Sí, ese home, eu creo que tamén é outro innovador na cuestión pedagóxica e realiza excursións polo monte. Que facían ao monte? Que vos enseñaban ao monte? Pois buscar sobre todo, era a través de restos históricos, petroglifos, historias deses. Sí que era tamén, sí, un bo recordo dele, ahora creo que é director do Museo Santa Tecla. Entón é Xoán de Tamuse, coño, chamalle. Xoán de Tamuse, sí. É o director do Museo Santa Tecla. Ou era fai uns anos que estuve con ele.
Bueno, pegache o salto xa despois tes que abandonar o Valmiñor. Moitos rapaces van a estudiar a Ramallosa cando chega o ingreso, pero ti marchas de aquí do Valmiñor e te vas a Vigo, non? Sí, bueno, é que non había institutos naquele momento e o instituto máis cercano era o de Vigo. E sí, evidentemente marcho a facer o que antes se chamaba bachillerato superior, creo que era, non? O sexto, quinto e sexto. Quinto e sexto. E estou un ano no Instituto Santirene e 2 anos no de Colla. Bueno, no Colla, no ano que se abriu, se ingresé no Instituto de Colla. Sí, outro fin de semana, bueno, por luns pasado tamén tivemos outra persona que estuvo no Instituto de Santa Irene que nos tamén se lembraba de algúns profesores especiais que tiña con especial cariño. Non sei se ti tamén tes alguén aquí en, Eu creo que sí. en Santa Irene, que seguro que alguén tamén terás. Bueno, teño máis ben de Colla. Eu teño moi gratos recordos de Ferrín, de Surismen de Ferrín. Pero non estaba no Santa Irene daquela, estaban... No, a min deume en Colla, En Colla 2, non? Deume literatura. Por certo, foi o único 9 que salín aquí no meu estudio todos os anos. Sin embargo, din que eras un bo estudiante, non? Bueno, non o sei, se entendes a estudiante a aprobar en junio, pues, Sí, bueno, efectivamente. entendemos estudiantes sacar os cursos ben. Pois sí, en ese sentido, sí. Bueno, estaba seguindo con... Sí, creo que pasamos así sobre Ferrín así depresa, pero sí que creo que Ferrín é unha persona que marca. Os anteriores invitados das Lerias do Moucho nos estuveron comentando sempre personaxes que de unha forma ou outra marcaron. Ferrín a ti te marca, non? Sí, Ferrín a min evidente márcame. Bueno, eu creo porque era un gran profesor. Acórdome as clases de literatura que verdadeiramente non eran clases de literatura, sino que eran clases de historia, de sociedade, de economía, de todo tipo. E despois, porque tamén ali os exámenes, el non facía exámenes, o sea, facía exámenes, pero bueno, largábase da aula e deixaba aos alumnos ao libre albedrío que copiase ou non copiase. E sobre todo porque os exámenes e as notas baseabaos en traballos a facer. Eu recordo que a nota que me puxo el, a única que foi un sobresaliente, foi por facer un traballo sobre a poesía de Celso Emilio Ferreiro, ese irmán, creo que se chama irmán, non? Que dice, ainda ti que seas negro ou blanco. Sí, sí. Como irmán che falo, non? Che falo. Entón, sí, aparte, bueno, pois tamén, digamos, en certa maneira, un dos que mirou que debía ser algo nacionalista, é error equivocado, porque eu cando chego a Colla, a Santirene non tiña noción de política, pero daquela, supoño que na cidade era moi extraño falar galego. E eu falaba galego porque falaba galego, non por ninguna razón. E eu creo que ese é un ganche para, a través, creo que Ferrín deu así algún aviso de que era interesante falar con esa persona e cousas desas. No, é que realmente para calqueira que sale do Valmiñor, porque tamén a mí pasou, cando salín de aquí, fun a Colla tamén, o cambio que a mellor alguén que é da cidade sempre non se dá conta o cambio que supón, porque imagino que para ti tamén sería un cambio moi grande pois salir de aquí e ir a un instituto como o Instituto San Tereno Colla, onde se miraban, era moi diferente o que sí, claro, o que había aquí. Eu viví unha época bastante conflictiva a nivel estudiantil, a selectividade e outras historias, e bueno, ali estábamos as asambleas continuadas e toda a historia, e había unha efervescencia política moi importante naquele momento. E eu entro en esa efervescencia política non por idea, porque eu veño dunha aldea e non tiña así noción, nin conocía partidos ni nada, pero vamos, o feito de falar galego, erradamente pola parte dos que contactan comigo, que pensaban que porque falaba galego debía ser un tío concienciado, e eu falaba galego porque era o que falaba na minha aldea, non simplemente por eso. Bueno, pero pronto tes inquietudes incluso artísticas. Houve algún intento na tua vida de facer un grupo de poesía con Reixa ou de participar en algún movimento literario? Depois, ao final da charla, digo por onde se abacar estes datos, porque, joder, están completos, No, decir, o que houve foi, cando, precisamente ese ano de Ferrín, creo que, se non me equivoco, cursaba ou algo polo estilo, Ferrín crea un grupo de xente que ten inquietudes literarias, digamos, entre paréntesis, en o cal, evidentemente, como dice Estilino, estaba a Reixa, estaba afinado de Torrón, o que foi despois concellal do BNG na Guarda, Antonino. Sara Cid e o Antonio Joia, que creo que traballa neste momento no departamento en Vigo de Cultura, sí, de patrimonio histórico de cultura. E ali o que se edita pois é un libro, un bon libro, 4 follas grapadas que ten unha presentación de Ferrín e que se chama INE 73 ou algo polo estilo.
E si ali, pois, bueno, están algunhas poesías miñas, pero iso xa fai moito tempo deses. Non chegache despois, porque logo Reixa abre con Rompente, non? Un grupo de poesía que ti aí xa descolgas, non? Ti vas noutra onda, Sí, nese momento. Eu descolgo, eu acordome nese grupo que hai unha especie de discusión por cara a encamiñar a vida de cada quen, e, bueno, e eu e algún máis, pois optamos que había que tomar unha postura política no mundo en que vivíamos, e desleigome totalmente do que as inquietudes literarias. Isto é nos primeiros anos 70, non? Isto ten que ser no 73-74. 73-74. Que a situación realmente era... Sí, Sí, estaba o franquismo ainda vivía e estaba o franquismo nas últimas, non? Nas últimas. O sea, que empezas a meter... E faz cou en colla, dis. Fago co en colla. E despois non te decidiches a seguir, por exemplo, nos estudios universitarios? No, bueno, despois hubo uns problemas personales e problemas económicos que impediu que verdadeiramente estudiara o que eu quería, Que era xornalismo. que era xornalismo, evidentemente. Tuve que marchar embarcado, estuve unha temporada en Sudáfrica, sin Keito. E a partir de aí, bueno, pues a miña vida encauzouse por intentar zafarse a vida como me puderá. E non che quedou así unha, non sei, unha certa nostalgia daquelas aficións literarias ou daquelas aficións a escribir que encauzaban a tendencia hacia facer xornalismo? Non o pensei, nin quero pensalo, porque, bueno, eu creo que o pasado está aí, é historia, hai que asumila, pero, bueno, hai que tirar sempre para diante. Sí, como estabas falando bueno, do anos 73, que estabas en colla, non sei se participabas en algún tema político, en esa época, aparte do grupo de poesía, bueno, con a xente que estabas, imagino que participaría de alguna maneira. Sí, bueno, eu daquela época debía andar polos, teria 16 anos ou algo polo estilo, empecé a militar en Erga, o sea, naquele momento, fui militante de Erga, despois daí a pouco, creo que foi no 74, 75, nace a Asamblea Nacional Popular Galega, xa son militante da Asamblea Nacional Popular Galega, e empezo a ter a miña actividade política. Colaboro cas Comisións Labregas, nunhas siglas, bueno, algún día habrá que facer a historia das siglas do nacionalismo, porque había un feixe delas. Entón, as siglas que chamaban CAL, que era Comité de Axuda á Loita Labrega, que eran aquelas personas que sin ser labregos, pues en certa maneira... Estudiantes na maioría, non? Na maioría estábamos apoiando, espallando a ideoloxía das Comisións Labregas, que eu ainda teño o defecto de chamarlle así, que sei que se chama Sindicato Labrego Galego. E entón, hacia mediados dos 70, bueno, pois adquires un compromiso político militante, diríamos, non? Moi forte, non? De feito, regresas ao Valmiñor, ou estás entre o mar e o Valmiñor, non? E durante moitos anos pois dedicaches a actividade política con moita intensidade, non? É moi novo. Sí, eu creo que era bastante novo. De todas formas, penso que foi unha etapa da que me sinto orgulloso desa etapa. Sí, militei bastante forte, estuve nos máximos órganos de dirección da NPG, tamén entrei a militar posteriormente na UPG, no Pobo Galego, tamén estuve nos altos órganos dese grupo, hasta que a mediados do 80, pois, decido que deixo o que se entenda a militancia activa, porque eu ou pretendo seguir sendo activo nesta sociedade, desvíen os temas para, digamos, actividade social ou actividade do monte neste caso, que foi no que estou metido xa desde fai muitísimos anos. Cando decides deixar a actividade política, porque hai xa 12 ou 13 anos polo menos, ou 14, que deixas de estar de participar activamente, é por alguna crise ideolóxica, por alguna decisión personal? Ainda que reconozco que o mellor estaba equivocado ao longo do tempo, non entendín moi ben o giro que naquele momento empezaba a verse no nacionalismo. Bueno, comentaxe de pasada que tuveche que embarcarte durante 2 mareas en longas travesías que te levaron diseche a Suráfrica, non? Si, estuve en... Viviche o apartheid? Viviche aquelas... Si, vivín o apartheid. Contanos como viviche e as túas experiencias, porque debe ser interesantísimo poder participar, aínda que sea nunha experiencia tan traumática como apartheid, poder contala, non? Si, bueno, por oídas había algo do que era
o apartheid, dado que meu pai é mariñeiro, e tamén estuvo tempo en África, pero a verdade eran cousas que non o crees hasta chegar ali, é dicir, o que falaban aquí de autobuses para blanco, a discriminación racial, autobuses para negros, era certo, é dicir, taxis para blancos, taxis para negros. Había unha cousa onde se permitía en común, e esta cousa onde podían estar negros e blancos, curiosamente, eran os supermercados, porque os negocios dos supermercados estaban na mano dos blancos, precisamente, e comer, hai que comer. E podían comprar os negros para facer negocios blancos. blancos. Efectivamente. E despois, bueno, as cargas sobre os negros, Divise cargas sobre negros. sí, nas barriadas. As barriadas totalmente, bueno, vivían en condicións infrahumanas. Eu teño estado en barriadas porque, bueno, sempre intentei simpatizar ca raza negra. Bueno, eu teño visto unha chabola onde habitaban 12 personas. Hai unha imaxe que nunca se me esquece, que nunha cama estaban ao largo deitados o home e a muller e cruzados 3 ou 4 fillos. Son imágenes que chegaban gravadas, aí nunca se esquece. E depois, bueno, incluso a discriminación racial era tan sutil que había divisións entre blancos, negros e mestizos. Os mestizos xa vivían en outras barriadas con un pouco de mellor calidade de vida e funcionaban como tapón na reivindicación dos negros. Pero o paso intermedio entre negro e blanco, non? E era como tapón da súa loita, vamos, porque eles vivían dentro do malo que vivían, bueno, claro, vivían bastante mellor que os negros. As casas, pois, en vez de ser de cuberto de restos de bidóns de gasoil, pois eran de uralita e cousas por estilo, pero tamén vivían mal, pero claro, era o tapón que tiñan. Estamos falando de tempos nos que Mandela estaba no cárcere ainda, por suposto. Estaba no cárcere, efectivamente. Foi Sudáfrica o único sitio máis ou menos o que foche nas mareas? Bueno, pois estuve en Namibia tamén. A situación non debía ser tampouco... No, Namibia, pero era xa distinto, era, o apartheid notábase moito menos, e xa despois outramente estuve aí en Centroáfrica, en Abiyán e en Dakar, e ali o colonialismo é económico, non é por raza. Hai un colonialismo tremendo, pero económico non se nota, ou parece que non se nota. E a vida de unha marea de 6 meses, como é? A verdad que é tremendo, é dicir, a convivencia no mar prácticamente non existe. É dicir, eu, da que traballaba de engrasador, sempre traballei de engrasador, porque me tiraron un pouco as máquinas. É dicir, eu mirei traballar mariñeiros 76 horas sin dormir, porque aí os sueldos eran moi baixos. Eu creo que agora mellorou un pouco a situación, non estou moi tanto, e o que incrementaba o salario era o porcentaxe por pesca. Quanto máis se pescara, máis se ganaba. Quiñón? Bueno, non exactamente, si pode ser quiñón, pero bueno, hai un porcentaxe de pesca. Bueno, traballaba como verdadeiros negros, e bueno, aí é unha imaxe tamén que nunca se me olvida, é o gran interés que tiñan os patróns de que non estuveran dormindo os mariñeiros, que lle baixaban café e coña a seguir. De aí ven esa fama que temos os galegos, ou que temos o sector mariñeiro galego de esquilmar en exceso, ou crees que iso é hoxe, que está tan desgraciadamente ao día o problema do Banco Canario, dos bancos de Sudáfrica, de as limitacións, as relacións pesqueiras, a crise da flota pesqueira galega, esa fama que, por exemplo, autoridades da Unión Europea ou os canadianos a utilizan moito, non? De que os galegos somos os esquilmadores do mar, esa imaxe que dis ti viña provocada por esa exageración nas cuotas de pesca? Eu creo que sí que ten bastante relación. Era curioso que en algunhas zonas que estaba controlada a pesca, todos os barcos levaban o que popularmente se chamaba condón, que significa unha rede máis pequena dentro da rede oficial para que a cría pequena non escapase. E si, evidentemente, de feito, ainda que andou moi pouco a mar, pode dicirche que dos primeiros anos que anduven aos últimos que anduven, a cantidad de pesca que se traía en cada lance baixou de as 7 ou 8 toneladas que podía haber nos primeiros anos a un par de toneladas en cada lance. Dices que non estuveche moito tempo no mar, sin embargo, as primeiras eleccións que hubo para a alcaldía en Baiona, pois coincidiron con unha estancia túa no mar. E bueno, tamén os meus compañeros aquí pois presentaronme candidato estando fora. E como firmaste esa candidatura? Pois eu non a firmo. Bueno, eu creo que o tempo nos bota en riba como sempre, e é interesantísima esta parte humana
pero vamos a facer unha pequena pausa e logo entramos xa no tema fundamental que nos pode aportar, o sea, traballar moi pronto nun tema que lle vai apasionar e vai dedicarlle o resto da vida, pois hasta hoxe casi fundamentalmente, o tema dos montes de man común. Participa xa nos momentos iniciais nos traballos pola recuperación dos montes que pasen a disposición dos veciños. Sí, bueno, aquí no Valmiñor, é dicir, esta campaña aquí no Valmiñor relanza as Comisións Labregas, ainda que chega tarde, aquí chega 3 anos despois de que as Comisións Labregas de Galicia fixera unha campaña pola recuperación dos montes veciñais, coincide aquí chega exactamente ca campaña de Nova Cotarrare, que é verdad, no Valmiñor non ten ninguna relevancia, pero sí o dos montes, aquí inicia esa loita pola recuperación dos montes na parroquia de Belesar, que é a única parroquia. Bueno, procedeuse a facer asambleas en toda canta parroquia que existía no Miñor, pero vai ser na de Belesar donde, bueno, a xente entende o que significa a devolución do monte. Hai unha forte loita contra o alcalde, que é o que está hoxe, verdad, que ele era o alcalde de época franquista, que intenta de que o monte sabe perfectamente o que pode significar o monte, a perda dese monte para o Concello, e intenta, pois, non darlle os montes á parroquia de Belesar. Hai unha intención de facer unha gran corta, que supuña moito millón de pesetas, e os veciños opóñense, apoiados polo Sindicato Obrero Galego, e son capaces de que Icona entre en razón e para a corta hasta que os montes señan declarados veciñales. Isto acontece un ano despois, ou medio ano despois, e podese considerar que a parroquia de Belesar é a primeira en que os veciños e as veciñas logran que o monte fose devolto aos seus donos. A partir de aí, é unha loita moi doada porque van caindo todos os montes do Valmiñor sin oposición ninguna dos concellos. Pero prodúcese individualmente, monte tras monte, non hai unha lei xeral que pasa os montes e os devolve? No, había unha lei xeral, que era a lei de 68, que pasa que había que cumprir uns trámites. Era cubrir unha instancia dirixida ao gobernador civil, que era ao mesmo tempo o xefe provincial da clasificación de montes, da Xunta de Clasificación de Montes, e esta instancia requería alo menos a asignatura de 6 personas. E conseguir, ainda que parezca que son poucas personas naquele momento, que ainda, como acabamos de dicir antes, vivimos se non en pleno franquismo, en tardo franquismo, pois non é fácil. E isto empeza en Belesar. Eu creo que a experiencia de Belesar sí que facilitou as outras parroquias a que recuperasen os montes. Porque miraron un pouco que se podía, que era unha cousa factible e que ademais que iba a repercutir moi positivamente. Aparte, sempre se dice que a xente no Valmiñor, bueno, que somos moi desunidos, que non nos unimos, que é moi complicado unir a xente. O caso de Belesar deu ser complicado tamén, imagino, non? No, o recordo que teño é que era unha parroquia que entendía perfectamente o que significaba o monte. Eu creo que tiña no recordo o monte antes da Guerra Civil. E, bueno, con decirche, por exemplo, que non só foi a parroquia donde se cubriu a instancia e se decide gobernador, sino que creo que se repartiron bastantes carnés do Sindicato Obrero Galego en aquele momento. Unha cousa moi curiosa e moi extraña. Mira, logo tamén hai outra batalla na que participas, xa desde o punto de vista legal. No tempos do goberno tripartito, vos chaman ou sodes asesores para a redacción da Lei de Montes, un grupo de xentes, nas que estaban xentes do Valmiñor, ou non é así? Sí. Vamos a ver, no 89 sale a primeira o anteproxecto da primeira Lei de Montes Veciñais galega, daquela era conselleiro de Agricultura e Montes Francisco Xineiro, e é un anteproxecto que, bueno, a certas comunidades de montes que estamos mínimamente organizadas, parecíanos, ainda que a filosofía de fondo podía estar ben, é dicir, reconocía o monte como propiedade xermánica, que non se podía vender nin dividir, metía certos elementos que daba pé a que se dera unha privatización do monte veciñal. Aquí a xestión desta iniciativa parte dun abogado xa morto que se destacou moito pola defensa do monte veciñal, que era Jerónimo Escariz, e este home convoca en Atios a Comunidade de Montes de Pontevedra. Maioritariamente asistimos como montes do Valmiñor, do sur de Pontevedra, e ali elixese unha especie de xunta retora, ou xestora, por chamar de alguma maneira, que eu creo que ahora, visto desde a perspectiva de tempo pasado, creo que peque excesivamente de unha presencia de membros do Valmiñor. Nesa xestora falase un pouco así de memoria, pero están do Valmiñor, están 3 comunidades de Gondomar, 2 de Bayona, precisamente Belesar e Sabarís, as 2 de Vigo que había naquele momento un monte declarado, que era de Cabral e a de Valladares, e despois creo que había unha de Par de Rubias e outra de Catoira, é dicir, excesivo peso
digamos, do sur de Vigo en esa comisión E o traballo institucional, de colaboración institucional, como despois se concreta? Como participades asesorando ao goberno? Bueno, A redacción? en principio mantemos posturas bastante enfrentadas. A Consellería de Agricultura pechas en banda, non quer negociar. Estuvemos con todos os partidos políticos que daquela había un fixe deles. Estaba PNG, Coalición Galega, BNG, Esquerda Galega, bueno, un fixe deles. Falamos con todos e xa nos últimos momentos recibimos, bueno, hai notas de prensa, asambleas informativas, celebras unha moi importante en Cabral con moita asistencia de xente. E nos últimos momentos, por mediación, cando xa casi iba a discutirse en pleno a proposición de lei, a por mediación do abogado Gonzalo Adrio, que non sei se en David era un señor maior daquela, cando estaba Pontevedra, non? Estou falando do ano 89, pois temos unha entrevista co que era responsable da política agraria no Parlamento Galego, o Ceferino Díaz, e ali chegamos a unha negociación. Hai 4 ou 5 apartados que meten na Lei de Montes propostas pola coordinadora. Eu creo que son apartados importantes. Un era a eliminación da débeda histórica, que era unha injusticia tremenda. É dicir, teóricamente viñan os montes cunha deuda que era a diferencia entre o que invertiu aquela ericona, ou sería se factor de protección forestal nese monte e o que sacou. Pero claro, aí o xuez e o parte é a mesma persona. Entón todos os montes viñan devoltos con deudas, pero de 20 millóns, 30 millóns, que hipotecaba o monte de cara ao futuro. Eso consíguese eliminar, consíguese que se permítese mancomunar as